anos 70 foron unha época de grandes estrelas. Anos de excesos, de rock and roll, do vive rápido, morre novo e deixa un bonito cadáver, onde as cancións por fin podían soar a todo trapo, banda sonora dun tempo de cambios. A música dos 70 marcaría un antes e un despois para os galegos que queríamos seguir a tendencia que levaba ao mundo. Tendencia ou tendencias, porque foi época de contrastes e esplendor cultural. Había ganas de comerse o mundo, aínda que algunhas cousas seguían como sempre. A ver, chicos, vamos. Veña, xa está ben de película. Veña, vamos a traballar, venga. Vamos. Como está? Moi boa tarde, Moi querida boa tarde. Pili. Estaba vendo ahora Ai, Dios mío. Os Ángeles de Charlie. A rubia, sí, totalmente, Rocío. O que nos gusta aquí facer máis estas viaxes temporais aquí en Xuntos. Hoxe ímonos ata os 70, unha década de cambios, efervescente, e chea de estrelas, Pili. E chea de estrelas como Bonnie, como Miki, Ángela Carrasco, Maritrini. Vamos a recordar a maioría deles. Bueno, e ademais, isto encántame, estamos emocionados porque temos unha super sorpresa. Sí. Hoxe, Pili, no programa, mirade esa porta que estades vendo aí, detrás nese camerino, agóchase unha pedazo estrela dos 70 que todo o mundo coñece, Pili. Todo o mundo coñece. Damos unha piscina. Ai, non, todavía non. Bueno, todavía pues non, va, Pili, va. que nos queda Pero todavía... van a coñecer, bueno, cando vexan... Van flipar, e que todavía nos queda moito programa para chegar aos nosos xuntos, quero ser artista. Teño que dicirche, Manel, que todo che queda ben. Todo de queda ben. Unha camisa rosa... No que ten perche. Total. Defende todo o noso Manel, Sí, señor. E aquí na nosa bancada nova, Belén Puime, Javi Sánchez, un aplauso, por favor. Guapos. Que hoxe teño que dicirvos que sodes un pouco o yin e o yang, non? Sí, somos un pouco as dúas versións dos 70 aquí representadas. Absolutamente. E a cosa miña hai algo no aire. Necesita traductor. Vexo rarísimo. Non sei que lle pasa a Hai algo no aire, Rocío. Dixo antes que non dormira ben. É que os 70 había moita diversión, xa o víamos antes. Vamos a divertir, Vais estasen xuntos? Porque dá má sensación de que era unha época de alegría, de bo rollo. De bo rollo de cancións chulas, non agora con Papi te la me mentí, ¿cómo era? Papi me preguntó si la esa. Titi me preguntó, Titi me preguntó. É verdade, que antes sí que había cancións de verán, Alejandro? Sí, dime, Que mamá. antes, dixo Manel dos WhatsApps, nosotros, como non tiñamos WhatsApp, íbamos á misa pola mañá. Entrabas con todo aí. No, aí quedábamos para ir á noite, para salir á noite, non era o WhatsApp que había. O mellor sitio para facer plans de perversión. Na misa, a misa. era o WhatsApp. Era un punto de encontro. Era. Bueno, no sé qué vos parece, pero esta canción que nos acababan de cantar Tania e Rubén, Un rayo de sol, que 54 anos que ten esta canción, e segue sendo un temazo, É non? que eu elevo toda a semana dende que eu sabía que esta canción ia estar no guión, xa o teño no Spotify quemado. O sea, estou todo o día, un rayo de sol. Como esto de tomarse o chollo en serio, Filio? Pero que en calquera verbena sona chesto e empezar a Isto non é arrancas a chollo, bailar, realmente claro. unha década. Los Diablos. Los Diablos. Claro. Ai, o Bueno, que Sheila sabe- era moi famosa O que en Francia. sabe a nosa bancada nova, Pili, madre mía, non se lles Se escapa puso nada. a mirar os Interesante. libros, si non... Qué interesante este Eu dato. estaba escoitando aquí na radio. Ah, amigo. Por certo, que antes bueno, víamos o percibíamos aí en nos suma, mirade esa porta, un dos camerinos que temos aquí, detrás desa porta está agardando o seu turno unha das grandes estrelas dos 70, da Pili. música dos 70, detrás desa porta, non o perdan. Da música en xeral. Sí, tamén. É verdad. E nos seguimos aquí nesta viaxo 70, unha época onde había tamén mulleres fortes que rompían moldes, e os a nosa Pili Pampín vai nos cantar por algunha desas grandes divas, empezando por Ángela Carrasco con este temazo que nos vai cantar Pili Pampín, que se chama No me puedo quejar. Un aplauso. No me puedo quejar. Me enseñaste a serte amigo
te puedo quejar, no me puedo quejar. Me enseñaste a ir contigo y aunque fue tu camino, me enseñaste a volar, me enseñaste a volar. No te puedo quejar, y aunque a veces no soy tuyo y me encuentro solo tuyo, te acepté sin dudar y seguirás conmigo. Tienes alma de ladrón, tienes porte de señor y ojos de gitano. Corazón con corazón, que despiertas vividor, pero te amo. Grandísima Pili Pampín. No, sí que no nos podemos queixar, verá, Belén, de claro compartir aquí cada sábado e domingo. Exacto. Cunha grande como Pili É que ela é Pampín. unha grande, ela é unha grande. Unha grande sempre. Eu quero darlle, claro que sí. Vai aí a beber un pouquiño de auga e que, en fin, na Carrasco, era moita Carrasco, e advirtovos E a de que emoción. Pili vai cantar tamén por outras grandes divas. A emoción, moitas veces cando admiras moito a alguén e unha canción ten algo que te arrastra de alguna maneira, é difícil superalo, eh? Claro, cando cantas, pois dende o corazón, Sí. ¿no? Que ao final é onde é bonito cantar. Bueno, pois aquí estamos xa dispostos 5:15 da tarde a coñecer as historias das persoas que veñen pois con ganas de dar un cambio á súa vida de 180 grados, comezando por un cambio de imaxes. A temos con nos a nosa máxica María. Moi boa tarde. Moi buena. Pili Pampín e Xa Belén. estaba deseando que chegara María, por Dios. É que eu levo un pouco parada e digo, ai, se poder ir adelantando, Claro, se poder ir adelantando. É que María xa quere empezar a cambiar, xa quere empezar a facer realidade os soños das concursantes e concursantes que veñen a vernos hoxe. Xa temos ganas, non, de saber que Venga, nos vamos. visita. Moitísimas. Veña, pois imos aló a recibir a nosa primeira concursante que se chama Marián, ven de Buxía e ten 38 anos. Adiante. Que tal, Marián? Pois nada, enseguida che pomos o contador, aí o tes, adiante. Chamo Marián, son de Muxía, teño 38 anos, veño aquí a probar a facer un cambio porque fai uns anos para aquí tampouco a vida me agradou moito, pasei uns malos momentos, desde que faleceu sobre todo unha persona moi especial. A miña vida é traballar, levántome moi cedo, veño moi tarde, o pouquiño tempo que teño dedico aos meus fillos, que teño 3 fillos, que 2 deles están aquí comigo. Non teño tempo para arreglarme, nin tempo para nada, sinceramente. Hoxe se veño arreglada gracias a Sweet Papaya, que me arreglou un pouquiño e que máis vos vou decir? Tempo, límite, o pouquiño que teño pos meus fillos, nada máis. O sea, que o teu crees que é máis unha cuestión de tempo que de ganas de Ganas arreglarte? tampouco teño, a verdad. Ti dicías que che pasou algo, non? Que fixo que deixaras de... Sí, desde que faleceu unha persona moi especial, fai 6 anos, era unha gran persona, alguén moi pegado a min, pois non son a mesma, eu arreglábame con ela, sempre estábamos xuntas, faleceu nunha enfermedade. E máis outra persona tamén que faleceu nun accidente. Sí, arreglábame, pero non como me arreglaba eu sempre. Claro. E xa despois tuve a miña filla, tuve con 25 anos, tuve moi xoven, que está aí de público, e teño 2 nenos máis, un deles ten TDAH, a verdad que non teño tempo, e ganas, pois tampouco, gustaríame recuperar esas ganas outra vez, Claro. de arreglarme outra vez. Tamén despois pasei un proceso bastante duro do que non vou falar aquí, nada máis. Claro. Ti queres, pois, un pouco volver a verte ben para sentirte, non? Ben, recuperar a verme persoa ben que e eras. volver a sentirme ben outra vez, aquela chica que sempre se arreglaba. Que sepas que ves guapísima de Sweet Papaya. Pois gracias a Sweet Papaya. Ves moi Se guapa. non, viría ca roupa do traballo. Pois ves moi guapa. Moi guapa. Sí, ademais, o sea, moi ben guapa, é moi guapa, guapa. pero a veces é verdad que a vida nos dá, non, esas zarpazos que nos quitan as ganas. Pois nada, a ver se tes sorte e hoxe eres a escollida. Un aplauso moi forte para ela, garda aí, por favor, aí al lado da mesa. En fin, a verdade é que historias duras, sempre as que coñecemos
cada fin de semana, porque a veces debaixo dun aspecto descoidado, pois agóchanse, María, verdad? Historias complicadas. Complicadas. Eu teño que decir que tamén unha persona que nos escribiu que está no hospital e que nos ve e dixo, cando me recupere vou ir a facer un cambio. O sea, que a xente que nos ve, chamase Monse, unha chica xoven, encantadora, está pasando mal, pero ten moita forza, e di, cando me recupere vou facer un cambio, María, porque deixas a xente guapísima. Así que a xente que nos ve desde o hospital, ánimo a todos e que se recupere. Vamos a dar un fuerte aplauso, claro que sí. Claro que sí, porque hai moita xente aí que nos ve efectivamente, hospitais, residencias, os que lle facemos compañía, e a nos eso, pois, painos moi felices, verdad, Pili? Moi felices, de verdad, gracias. Bueno, pois imos a seguir coñecendo a concursantes. A nosa seguinte convidada esta tarde chámase Ainhoa e de Ordes é estudiante. Imos a coñecela, un aplauso. Benvida. Imos a colocar o noso cronómetro, conta atrás para ti, xa, adiante. Pois eu son Ainhoa, teño 22... Ainhoa, apreta aí e sube para arriba. Aí, eso, perfecto. Son Ainhoa, teño 22 anos e veño de Ordes, e nada, veño ao Cambiamos porque ahora mesmo estou opositando, ademais de que dou clases extraescolares a uns nenos de infantil, e pois non teño moito tempo que agora mesmo con tanto estudo para arreglarme, ir á peluquería, etc. Entón, para ver se, xa que os meus días son todos iguais e eu paso estudando, polo menos, xa que os días non cambian, a ver se podo cambiar un pouco o look. Pero ti veste ben, o sea, eu vexo-te estupenda. Sí, pero bueno, un cambio nunca ven mal. A ver que máis Pero aí non tendrás tempo para salir, non? Pouco teño, No, son moi aplicada e aplico as horas que estás estudiando? Estou opositando para o grupo de mestres. Que ben. Bueno, eso leva traballo. Pero logo van vivir moi ben, así que bueno, que se aplique, que se aplique. Que queres facerte? Porque non sei, o sea, cortar o pelo, como te ves así? Pois non sei, a ver con que me poden sorprender se me fan o cambio. Que ti unha vez fixese algo radical na túa vida? O máximo que tuve así de cambio foi unhas mechitas rojas. Bueno, claro, castaña. A ver. Xa é algo. Bueno, xa é algo. Sí. Bueno. Parecía unha muñeca, Xa, verdade que sí. Unha muñequiña. Bueno, agora levanse os... Bueno, por exemplo, Aitana, non? Estos días cortou a melena, fixo tamén aí... Exacto, todo o que fai ela chama atención, e agora estes días vai ser imitan pedido na peluquería, o flequillo e tal. Sí. Bueno, pois nada, moitas grazas por vir a contarnos a tu historia, a ver se te sorte esa escollida. Agarda aí un aplauso. Bueno. Encántame porque sempre temos de todo perfils moi diferentes aquí no noso Cambiamos Xuntos. Imos a coñecer a nosa derradeira concursante de hoxe, chamase Lorena, vende do Mallo e auxiliar de enfermería. Un aplauso para ela. Benvida, espera que che baixo isto un pouquiño. Enseguida te colocamos aquí a conta atrás, 90 segundos, para que nos contes por qué queres ser a escollida hoxe. Adiante. Hola, son Lorena, teño 28 anos, veño desde Moaña, gustaríame o cambio porque, bueno, despois dunha mala racha, malos momentos, pois deixeime bastante, eu era unha persona que me gustaba moito pois arreglarme, mirarme guapa, pois gustaríame volver a ser eu. Pero deixaches de arreglarte? Estive en 4 anos de baixa sin poder traballar, a pandemia de por medio, malos momentos, e pois caí un poquinho pois en depresión, esas cousas. Tes parella? Non, actualmente non. Non. Traballas? Si, fai unha semana, 2 semanas que volvín ao traballo, pero bueno, volvo con unha adecuación de traballo, non podo traballar aínda ben. Pero o traballo cura, xa verás, porque vas integrando, vas outra vez socializando, porque senón na casa sempre o mismo, sempre o mismo. A casa merma, xa verás como vas ir para arriba. Pouco se fala, Belén, desa época da pandemia, que deixou moitos estragos en todos, en xeral. Sí, non pasou tanto tempo e parece que xa a veces o esquecemos, pero non, deixou moitos estragos de saúde mental, sobre todo, que se fala pouco da saúde mental, a moitísima xente, e iso ao final tamén, aínda que sexa mental, se reflexa no noso físico un montón. A min fastidioume tamén no seu momento, é moi duro, así que... Porque o primeiro que deixas é o arreglo, xa te deixas, e xa despois unha cousa pide a outra. A rutina, todo, sí. Estás de baixón, miras do espello, non che gusto que ves. Como era teu estilo antes de todo malo? Pois é unha persona que
gustaba máis pois vestirme ben, arreglarme, ainda que fora pois para ir no supermercado eu arreglábame. Claro. Ahora penso, digo, para ir ao supermercado, para que me vou a arreglar? Fago unha coleta. E como, claro, e como tampouco vou a ningún lado, pois... Claro. Sí, entras nun bucle aí Sí, e non normal, saes del. normal. Bueno, pois Lorena, moitas grazas por vir a contarnos a túa historia. Ai, miña reina, conta agarda aí. aí, corazón, que as demais. Espera aí, porque agora que ven a papeleta para o xurado. A papeleta de todas as semanas que eu non quero porme na pel de Belén Puime, de María e de Pili, que teñen que escoller quen destas tres mulleres. É que é complicado, Por porque son todo historias cambio. bonitas, É que estas, duras. sí, as tres É son que as historias tres moi queres, chulas. claro, distin, jolín, merecen os tres o cambio. É Claro. que Se a verdade é que, pudiéramos- sí, algún día vamos ter que facer doblete, porque... Sí, triplete algún día, Claro, ou algún triplete, día tú. hai que facer algo, porque... Barra libre de Pero bueno, Pero bueno, tamén tens que ter axudante tamén. Exacto, porque si non non vamos vamos a- iba a dicir toda a eso. tarde, É que pobre María muller só non ten dá dúas pa máis. mans. Tanto pola mañán, o... Poñémonos Pili e Maisel, tamén a cortar, xa está. Bueno, a Bueno, ver, entonces, rapazas, porque dime que tedes a que escoller tres historias eso, moi diferentes, un fío conductor entre as tres, que esas ganas, bueno, pues de vernos ben no espello, que sempre é sinónimo de un mellor humor, un mellor estado de ánimo. En fin, a quen lle facemos o cambio, rapazas? Eu creo que que lle imos, facemos? creo que imos tirar por algo un pouco diferente, imos tirar por unha Sí. persoa algo máis Distinta. noviña para ver así que nos pode dar, así que Así que vamos a por Ainhoa. ¡Ainhoa! Vente aquí conmigo, Ainhoa. Bueno, que alegría. Esperabaste o cambio. Que ia ser No, así? a verdade é que non, porque ao final somos tres. O que menos te esperas é que che toque a ti. Pero bueno, con moitas ganas, a ver que me fan. Claro, que estuve vendo así de preto e a verdade é que ten moitas posibilidades esta rapaza. Posibilidades. Moitísimas. sí, Pois sí. a ver O que inspirada cambio que levo. estamos, pero aquí, bueno, materia prima A hai tope. moita. Ademais, esa disposición de Sí, podes facer o que queiras, non? Que maravilla. Sí que eu algo estuve vendo, máis ou menos sempre salen cousas espectaculares. Entón, a ver que sale. Ela deu tranquila, ela deu Sabes, tranquila. además, que non vais ter espello durante toda a tarde. Sí, sí, e pero que bueno, confío. Moi ben. confías, Ti moi confía ben. en María que de verdad que te va a deixar guapísima. Guapísima. Pois te vai deixar nada, María. marchada Vamos e as allá. dúas Veña, xutas, un vamos, aplauso Ainhoa. moi forte. Dame la manita que nos vamos. Ai. Pois ese espírito dos 70, porque era un home moi talentoso, pero tamén cun punto atormentado, se me permitides, non? Sí, de feito, exileuse en México. Marchou para México e exileuse alá. Efectivamente, despois de acabar o sí, éxito. sí. Bueno, aquí xa explicamos toda esa historia que é realmente terrible Sí. e ademais contónola a filla, sentiuse traicionado pola discográfica, isto lle pode sonar a Miki tamén, Sí. e entón foi cando tivo a oportunidade de deixar a música porque xa estaba farto de todo o que a rodeaba. Pero a súa música quedou aquí, a que estaba soando. Exacto, A súa moi ben música dito. quedou, sí. Un temazo, é un temazo, Sí, pero... te reformada que xa pensei que viño a Porco Paco, pero mañán é peor. É que claro, Eu non espero chegar a mañán. pero Pili que seguro que vai vir de bo rollo, garavanciña. Que non, digo cheu que Seguro non, que sí, non. muller. Ai, Dios mío, eu puxeme dos 70 hoxe, isto que me está apretando a cabeza. Que teño unha presión na cabeza e mañá aguantar a garbanciña, no, por Dios, está superior a mí. É que mismo Miki. Ai. Que enerxía, Miki, volve pa cá pa mesa. Menuda marcha. É que fenómeno, que esto... Farto. Estou farto. Que temazo. Mami, quedaría justo velos. Magda, que che Xa, pasa? tamén nada e Marta te está a falar comigo aí. Que dicías? Aquí non hai segredos. Iso que iba a ter paz. Mañá. Que se algún se cuidara como se cuida a Miki, daría máis justo velos, non? Botouche un piropo. Y lo dice por mí, No, e por Se alguno nunca máis. estuveche tan ben acompañados dous calvos nunha mesa. ¡Qué maravilla, Dous calvos nunha mesa. Vou confesar, veña. Saca el peluquín, Perdón. Alejandro. No, podría ser, Ai, que temazo, que... É que a Manel é a primeira vez que vexo con pelo. Aquí me queda bien, Pili, que me queda bien. Estades moi ben, sí. Preguntarlle a Pili, Pili, a Bobby Farrell tivémolo aquí na televisión de Galicia moito Sí, en lugar. moito, sí. E sempre que iba liaba pardísima. Bueno, liaba pardísima porque ademais encantáballe meter as señoras encima do escenario, as señoras bailaban con el, bueno,
Inda que non falaba papa de español, Xa, Non falaba papa de... Pero el caseñase con todo, sí. Bueno, o baile coa señora San Luar, Eso foi, mítico. mítico. Sí. Bueno, é que foi unha señora Luar, Miki, e pegouse a Bobby Farrell. E se casou. Fixeron Fixeron efecto lapa. Fixeron efecto lapa. Sí, hubo un momento... Eso repetiuse aquí máis veces que Verano Azul. Esa imaxe. Sí, é verdad. Bobby Farrell. Y después viene la lambada, ¿te acuerdas de la lambada? Ay, bueno, sí, muy ¿verdad? arrimona, ¿eh? Ay, amigo. Chorando estará ao lembrarse un amor que un día nos soube cuidar. Non, é que claro, con estas cancións, como non ia ser os 70, unha época que le vamos dicindo todo o programa, pues de alegría, de bo rollo e de todo, Miki. Perdón, que No, que estaba campelito Ahí aí. estaba pensando, y si me pusiera esto, ¿qué pasaría? Bueno, no pasa nada. Quiero ser artista o juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso o juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Bravísimo, noso xurado. Tania, Pili e Rubén, preparados? Con moitas ganas, Encanta, porque a Miki, gustouche Miki, esta é a nosa intro do concurso, Muy bien. todos los sábados e domingos. Mucho swing y mucho... Ah, muy bien. No, estaba me preguntando antes, Miki, si eles dous cantaban todos os fins de semana esta cantidad de temas. Eu digo, si sábados e domingos. O sea, que é moito de agradecer o que fan Tania e Rubén. Un aplauso para Tania e Rubén. De verdad que sí. Que son uns artistazos os que temos a sorte de disfrutar cada sábado e domingo, tamén como xurados do noso concurso Xuntos Quero Ser Artista, que estamos a camiño a final xa desta segunda tempada, como pasa o tempo cada semana de máis, subindo o nivel deste concurso. Veremos cales son os concursantes que hoxe nos acompañan a ver quen pasa mañá a nosa final semanal. Imos, se vos parece, dar paso aos nosos primeiros concursantes. Eles son un grupo que fan música tradicional e fanse chamar Soalleiras de Dorrón. Un aplauso. Vou roubarche o micro, Miki, que tes por aquí. Bueno. Espectacular. Que tal? Moi boa tarde, rapaces. Bueno, que ben, como nos gusta, verdad, recibir a grupos de música tradicional, Tania. Sí, sempre decimos que nos encanta a música tradicional, pero se veñen rapaces novos traéndonos a música tradicional, aínda nos gusta máis. Sí. Entón, sempre é un placer escoitalos. Absolutamente. Claro, eu estaba mirando porque creo que temos un error na ficha porque pon rapaces entre 18 e 22 anos. Sí. No, hai te menos. Moito menos. Creo que ningún pasa a maioría de idade, Como te chamas? Joel. Joel, bueno, que pasada, encántame os trases que levades, non vos falta detalle. Bueno, estades nerviosos, con ganas de facernos algo xe aquí? Sí. Sí? Bueno, pois, que vos parece se... En fin? A Rocío, que sí, pois totalmente. nada, un aplauso moi forte para vos. Adiante. Ai, Sara, Sariña, e non te levou, e non te levou, e non te levou. Ai, Sariña, Sara, tu ara e marchou. No vengas a la deshora, amor mío,
que chulo, vume por aquí polo medio, que xurado. Ai, a mí encantoume. Que chulada, de verdad. Que gusto daba escoitaros. E pechando con Aturuxo, pechando total, como verdade. Deus manda, con Aturuxo, así me gusta. A verdade é que, aparte de que están guapísimos, fixerono estupendamente. Noraboa, chicos. Eu estaba nun serán agora. Sí, Verdade? Sí, totalmente. Eu teño unha curiosidade. Sacastes o tema dúas, sempre comezastes ti, se non me equivoco, non? Como se decide e por que... Como decides quen empeza? É responsabilidade empezar o tema? Non, esto decide a nosa profesora de pandereta. O decide a profesora, pero da responsabilidade, mete medo ou ao principio sempre hai así un poquiño de medo a empezar? Non. Non, es que a mí pareceme que hai que ter valor e además Pero son uns profesionais xa, aí teñen unha súa templanza, tal, uns profesionais como unha copa dun pino, vamos. E Pili, que faldas levan, Me encanta o bandil e as faldas. Rubén, estás tardando en vir con esa saia a cantar xuntos. Non lles falta detalle, e se me permitides, é que Miki estabas coa boca aberta mentres... Claro, es que me da mucha emoción ver que gente muy joven, de repente a capela, que es difícil cantar a capela, de repente estén afinados, ¿me entiendes? Y con un film me recordaba como esas canciones de riesgo, ¿me entiendes? Pero en voz, en sección infantil. Y es muy, muy bonito, ¿eh? Muy, muy bonito lo que habéis hecho. Que chulo, pois nada, estades contentas coa actuación? Sí? Ben? Pois nada, moita sorte nesta final semanal, un aplauso moi forte para vos, correr aí detrás do escenario onde vos espera Yaiza. Estou aquí xa con Sofía, benvida Sofía, aí coa guitarra na man, Miki, outra roqueira de non sei que nos traerá Sofía. Un baixo, perdón, madre mía, mi en cultura musical, un baixo, por favor, un baixo aquí Sofía. Que temos que irnos a Publi, Sofía. E antes, bueno, estades vendo aí a imaxe. Ai, Dios mío, Pili Garavanciña Camaleta, que está a piques de chegar. Que piques? Que donde? Maña, mira. Garavanciña esa camaleta preparada porque mañá domingo ímola ter de corpo presente aquí en Xuntos. Seguimos aquí en directo na Televisión de Galicia, Xuntos en directo, Xuntos quero ser artista. Estábamos con Sofía, que presentamos antes da Publi aí co seu baixo, que ten toda a enerxía do mundo, non sei que nos vai facer, Pili. Hola, Sofía. Hola. Por que o baixo? No sé, fue un instrumento. A ver, espera que che pongo o micro, Rocío. Yo desde pequeña toqué el piano, pero luego me llamó más la atención el bajo y me metí en el bajo. Ah, bueno. ¿Te llevas moito tempo? No, desde el año pasado. Anda. ¿Y así algún referente? Maneskin, me suele gustar mucho, sí. Bueno. E o piano sigues a tocalo ou deixáchelo por completo? Empecé con Maite en una casa, en una clase particular, y ahora estoy en la escuela de Villamarín, que me da mi profesor Cristian. Y Bico para Cristian. Sí. Quedó eso así como... Aquí cheira musicaza, Sí. Esto atisba numerazo, así que non facemos agardar máis a ninguén. Un aplauso para Sofía, adiante.
Bravísima, Sofía. Bueno, que vos pareceu, Miki, que estabas aí a Precioso, precioso, toda la digitación, muy bien, niña. Muy bien. E además, Miki estaba a comentarme que é moi difícil tocar solo no escenario, o sea que moitas felicidades. Sí. Muy bien, A mí Sofía. parece o instrumento máis complicado que hai tocar o baixo, fíjate ti. Sí, por que, Pili? Sempre me pareceu. Mira que eu empecé con guitarra xa o deixei pouco tempo, xa me parecía complicado, imagínate o baixo. Porque pregunto vos, o baixo que importancia ten nunha banda? Leva a base musical todo, o ritmo todo. É dicir, é o instrumento principal xunto con a batería, Con a xunto batería. son os primeiros que teñen que estar son eles. Si eles fallan de ritmo, os outros imos atrás. Ajá, eso foi o que te atrapou deste instrumento, sí? Sí, que era todo lo que es el compás, es el corazón de la música. Es lo que da el toque a todo. Además, ela faino con Moita un delicadeza, rollazo, verdad? Moita increíble, delicadeza. porque para a idade que ten, levar un ano solo tocando o baixo, sí que é certo que ven de tocar o piano e tal, pero pareceme complicadísimo. Estábamos comentando aquí que, por certo, parécese, eu é como que a estou vendo na París de Noia, porque se parece é clavada a baixista da París de Noia, que é unha gran baixista, Janet Umbico, é clavada, rubia, ten o mismo rollo que ela tocando baixo, é como que te estou vendo aí na París de Noia. Non sei onde vas a acabar, pero eu auguroche un futuro moi prometedor como músico, de verdade. Pois a ver se es un presagio que di Tania. Un aplauso moi forte para Sofía e moita sorte porque, en fin, que talentazos temos neste programa. E a mí encántame tamén esa imaxe, no, dunha rapaza tocando baixo, Sí. que non sei se pareceme como un instrumento moi masculino, non sei se hai moitas mulleres tocando baixo. Agora, gracias a Deus, hai máis. Sí, pero, por exemplo, na verbena eu conozco a Janete, tampouco Solamente, conozco... sí, verdade. Bueno, tamén unha compañeira miña, Mar, tamén é baixista, pero nada, esas dúas rapazas... A ver, a máis, pero sí que é certo, De Rocío, uns que anos hai pa menos aquí, mulleres. sí. O sea que as mulleres... A tocar o baixo. A por todas. Que ben que tocamos o baixo as mulleres. Bueno, Pili rise moito, non sei se vai seguir rindo agora, porque antes da publicidade anunciábamos que mañá tedes que estar todos moi atentos aquí aos nosos asuntos en directo, porque por fin imos a coñecer a mellor amiga de Pili, Garavanciña, que non sei se por certo está... Ai, Pili, que tes que dicir? Dixeron que aí que podía parecer que viña como un caniche, deses que están que son pequenos, simplemente con pasar por delado deles, ves? Simplemente con pasar por delado deles xa está. Pois esta vai ser igual. Ti crees que ven que vai vir guerrera mañá? Sí, pero eu veremos se veño porque teño que ir comer o pulpo padrón mañá que é día de feira. Boas tardes, Home, que tal, Garavanciña? Pois non moi contenta con todo o que acabo de escoitar. Bueno, de verdad, filla, un Home. poquinho de alegría, que está aquí Miki, que estamos aquí na boite dos 70, Garavanciña. Sí, sí, mentras eu traballo, vos seguide. E na próxima mañá teño que ir hasta aí. Esta muller nunca está conforme con nada. Que fas traballando ese sábado, Garavanciña? Pois porque mañán temos un programa, Rocío. Bueno, pues nada, esta muller... E vos aí bailando, pasando ben. E... Temos programa aquí. Que Bueno. dispile? Nada, falaba sola. Ai, mañán. Mañán que? Ven tranquila, Espero que traes algo nesa Pero vai vir maleta. de verdade, vai vir. Con todo o que opina a xente de min. Garbanciña, tráenos algo. Sí, vos chocolates, levar vou. Era o que me faltaba. Bueno, o importante é que mañá imos a ter a Garavanciña aquí no nosos asuntos en directo. Eu que vos non me perdería ese encontro aí por fin coa nosa Pili Pampín. E nos por fin estamos xa recibindo aquí a concursantes no nosos asuntos Quero Ser Artista. Javier, benvido. ¿Cómo estás? Muy Un bien. aplauso para Javier, por favor. Que ven así como moi espido, eu non sei que nos vai facer. Pues yo vengo a hacer una coreografía que se titula Tempus Fugit y va sobre la ansiedad, Anda, sobre la salud mental. Buah, que interesante. Sí, que es muy importante hoy en día. Sen dúbida, que o visibilicedes. Pois nada, se che parece, vémoste e logo comentamos. Un aplauso moi forte para Javier.
Impresionante, no sé qué decir. El hijo del hombre de goma. Qué levedad y qué elasticidad, tío. Qué alegría tener ese cuerpo y lanzar y proyectar y sobre todo tener la cabeza clara para esos movimientos. Gracias. Enhorabuena, muchacho. Vas a Gracias. llegar. Ya te veremos por ahí haciendo piruetas. Na túa ficha pon que che gustaría vivir desto. Eu auguro-che un futuro, amigo, porque quedei anonadada co que acabas de facer. Parabéns, encantoume. Eu quedei sin palabras porque ti dixetes que esta peza que ibas a bailar se chamaba Ansiedade. Cando ti te pos a bailar non é só bailar, senón que co teus movimentos tamén tens que transmitir. A min puxetesme a pel de galiña en todos os movimentos que facías. Transmitíchesme o título do baile, transmitíchesme esa elegancia coa que te manexabas polo escenario, que a min pareceme complicadísimo, non só a túa disciplina, senón os movimentos que faz nun plató pequeno e coa xente tan de preto, creo que non sería capaz ter a xente tan de preto e ti meterte como te metiches na coreografía. Noraboa. Gracias. Eu rapidamente agradecer a Xavier por traer o teu arte hasta aquí, tan alto nivel, e facelo aquí para nós. Eu estou super agradecido de poder ver isto en directo. Gustoume moito ver as múltiples formas que tes de caerte e volverte a levantar, que creo que é un poquiño o que é a vida, non? Sempre caer, levantarse, caer e levantarse. Meñas felicidades e repito, moitísimas gracias. Gracias. Súmome a esa felicitación, un aplauso moi forte, numerazo o de Javier. Isto continúa porque estou xa con Laura Mister Rodríguez, que é a nosa seguinte concursante. Que tal? Moi ben, gracias. Benvida. Bueno, aquí unha rapaza que creo que nos ven facer rir, non? Sí, exactamente, un pouco de risa que é o máis serio ao final, non? Facer rir é o máis difícil. Que nos vais a contar chistes? Vou facer un pouco un monólogo que xa tiña feito feminista, un pouco relatando tamén a miña experiencia no estranxeiro, que vivín 10 anos no Reino Unido. Algúnha anécdota. E a explicación de por que me chamo Mister Rodríguez. De onde ven eso? Pois desexando coñecer esa anécdota. Un aplauso para Laura. Supoño que algunha vez abrichedes algunha conta bancaria. Seguro que nunca vos preguntaron se estabades casados ou solteiros. A min sí como preguntaron cando cheguei ao Reino Unido. O segundo día fun a unha conta a unha sucursal bancaria e o primeiro que me dixeron é: eres Miss ou Mrs? Estás casada ou solteira? A min pareceume totalmente groseiro e me fun a outra sucursal e a mesma pregunta. Entón eu contestei: eu son Mister. Son Mister Rodríguez. O rapaz da sucursal, penso que era de Melide, da Costa da Morte, porque a Z a deletreou cunha S, Mister Rodríguez. Polo tanto, quedei con ese alcume durante un ano. Fun Mister Rodríguez. Bueno, veño aquí un pouco a falar do Día da Muller, que vai ser o próximo venres. E o Día da Muller penso que non se debe celebrar, porque realmente todos os días deben ser os días da muller. Pero cando ves no calendario, hai días para todo, para conmemorar calqueira cousa. Temos o Día dos Humedais, por exemplo. Bueno, pois hai que protexer os humedais. O Día das garzas que viven nos humedais. Por que non? Tamén hai que protexelas. Pero os homes, tamén hai que protexer os homes. Por que non facer o Día do Home? Eu penso que debería tamén ser así. Bueno, a miña conciencia de ser muller comezou dende moi cativa, cando empezou a saírme pelo, como todo o mundo. Entón os nenos non se depilaban, pero as nenas resulta que empezaban a preguntar: e ti te depilas xa? Ti tamén te vas depilar? Entón, eso converteuse nunha escravitude, a escravitude da depilación. Non nos gusta depilarnos a ninguén. Entón, penso que o pelo abriga. Isto é unha medida que poden, se alguén me está escoitando dende o goberno, o pelo protexe da calor. É unha forma de aforrar en enerxía. Está subindo o precio da electricidade. Por que non deixarse pelo?
Eu o empecé a facer, non sei se o notades, e se non o notades, pois si é unha tendencia que de feito está xa en TikTok, en todas as redes sociales. E nada máis, que cada un se sinta como queira sentirse, cuestión de xénero, o Día da Muller debe ser todos os días do ano. Moitas grazas, Laura. Bueno, que vos pareceu, Tania? Pois moi ben, a verdade que a mensaxe clara e concisa, aí con o seu toque de humor, e non sei se ao final poidedes abrir a conta ou non en Reino Unido. Poden abrir a conta, pero caese esa, non? Pero si, trouxeme moitos problemas. Chamábame cada día vendéndome seguros de coches. Come, que os intereses de homes, non? Claro. Coches, motos, esas cousas. Pero si, Mr. Rodríguez. Bueno, Pili? No, maravillosa. Habrá que deixarse pelo para forrarlo. Pois sí. Tal cual. Pois sí. Eu en inverno suelo deixar un poquinho así de pelo, que sempre ten razón que abriga sempre un pouquiño. E ti queres friolero como o demo? Como sabe Tania. Vou a ser sincero, ao principio non sei que pasou, que quedoume como un pouquiño longo a explicación de Mr. Gustoume, pero que creo que o monólogo igual estaba diseñado un pouco para un espectáculo máis longo e aquí quedouse como un pouco querer meter o todo o que querías decir nun tempo moi curto, vale? Entón igual, se pasas para mañán, gustaríame algo un poquinho máis rápido e máis ágil, se pode ser, vale? Grazas. Miki. ¿Cómo se llama la señorita? Laura. Laura, escucha, ¿esto lo hiciste en Inglaterra en inglés o...? Buena pregunta. Fíxeno no outro formato, pero nun Open Mic lanceime, falei un pouco de como se comportaban os ingleses en España, diante de toda a audiencia inglesa. E gustoulles? Sí, gustoulles? Sí. Entón sei que o fixeches moi ben. Gracias, moitas gracias. Pois nada, Laura, moita sorte hoxe na semifinal. Corre aí detrás do escenario. Que xa me acompaña Nicolás Vico, noso seguinte concursante. Benvido. Gracias. Como estás? Muy bien, muy nervioso. ¿Estás nervioso? Muy nervioso. Bueno, pues aquí ves a disfrutar, nada de nervios, a fluir, ¿verdad, Tania? Sí, ¿qué nos vas a hacer? Voy a cantar una cumbia de mi país. Muy bien. Soy de Uruguay. Ajá. Uruguayo. Vine hace muchos años, 2007. Estudié aquí. Bueno, tengo a mi familia y mis amigos están aquí. Ajá, pues que ben, moitas ganas de escoitar a túa cumbio, que pasa que... Oye, Rocío. Sí, ay, Dios mío, de verdad. É que esta muller mete uns sustos, madre, que pasa? Vos non tedes ganas de repartir cartos ni nada hoxe, non? Home, non sei, como estabas tan ocupada, Garabanciña... Pero aquí quen manda, tío, eu? Como vai isto? Ti, por suposto, Garabanciña. No, pero entonces si ti decides non meter garabanzos, a culpa non é miña. Que queres facer? Vamos a darlle uns garbanzos antes de escoitar a este chico. Como están? 7:06 minutos da tarde. Seguimos aquí en Xuntos en directo na Televisión de Galicia. Aquí no programa pues os desesos de Garabanciña son ordes. Ela dixo Pili antes da pública. Quería que repartéramos garbanzos. Aquí estamos como cravos. Rocío, non me esperaba menos. Rocío sigue lle dando polo pé, que mañá a miña debilidade. Sí, porque Rocío é máis lista que ti, Rocío. Sí, claro. Porque sabe onde darme. Non sei onde vai a dar. Ela di, vou a ter contenta e eu mentras vou disimulando. Claro, xa vou coñecendo eu, pero espera que chega mañán que ainda a coñezco mellor. Podo repartir 430 euros esta tarde. Xa verás que os musios dou xa non vou. Mira como sabes canto hai. Hombre, por favor, además... Unha vez que estás atenta. Estou deseando dalos, que lle parece? Bueno, veña, unha chamadiña. Temos unha chamadiña? Pois veña, a primeira desta tarde, por 430 euros. Hola, moi boa tarde. Buenas tardes. Hola, guapísima, ¿dónde estás? En casa, en Tui. Ah, estás en Tui. E que tal tempo fai por Tui? Pues con mucha lluvia. Con moita choiva, verdad? E ti como te chamas? Rosa González. Rosa. Bueno, pues Rosiña, a ver si van pa Tui esta tarde os 430 euros. Cantos garabanzos pensas que hai dentro da urna? 62.454. Ai, que bonito. 62.400 cantos. 54. Bueno. A ver, Rosa, que eu non teño nada en contra túa, pero sabíamos que había máis de 62.490. Non é correcto, hai máis garabanzos. Pero non pasa nada, Rosa, non pasa nada, que Moi tes... atentos ás pistas de Exactamente, Garabanciña, tes outra oportunidade, bonita. Dalle, a ver si van pa tú esta tarde estes cartos.
62.500. 62.505. Sí. Ui! Non é correcto. Vaya por Dios. Rosa, sinto moitísimo. Un biquiño enorme pa tú e bonita. Síguenos vendo. Vale. E síguenos mañán, que ven, a ver que pinta trae. A ver, Rosa, que pinta trae mañán esta muller. Como que pinta? Como que pinta? Home, si tu veches a semana pasada toda a tarde na peluquería, non dixo que estaba na peluquería. Porque unha ten os seus procesos. Non creo que ti te levantes así polas mañáns, Pili. No, porque eu non consulto antes das 11, xa yo digo tamén. Habíate de ver eu, como Antes te das 11 levantas. non lle consulto e sabe Dios onde foi comprar o traxe para vir mañán ao programa, sabe Pois é Dios? precioso. Xo sei, imagínome. Levo toda a semana a probas. Sí, imagínome tamén. Ai, entón é que yo fixeron. Fun a modista e todo, alo. Mira ela. Que nivel. Ai, Home, mira. coqueta. É que Dixo que non. Temos unhas costureiras maravillosas pola redonda. Bueno, imos a xogar Vamos máis mandar un ou bico ás seguimos de costureiras palique? todas. Bueno, un bico, No, sai. veña. Vamos Mira que cariñoso sodes co resto, para mí non. Mirade, debo decir que porque hoxe ainda estou de medianamente vos e a xente que nos chama non ten culpa. Sí. Que a nosa amiga Rosa quedou moi preto. Pois a ver, si temos outra chamada e estuvo atenta, o que nos dixo Rosa, a ver si pode levar, porque xa vamos por 440 euros. Temos chamada, Rocío. A ver, Veña, quen chama? Vamos, hola, boa tarde. Hola, buenas tardes, Pili. Hola, que tal? Con quen falo? Con Manuel Sierra do Barco de Valdeorras. Home, Manuel, do Barco de Valdeorras, sí, señor. Estuveches atento a Rosa, que Home, dixo? claro que estuve. Pois a ver, dalle pa diante, a ver. A ver, 62.513. 62.513. Mal número si non crece, dixo na miña terra. Sí. Esa é verdad. Esa é verdad. Non é correcto. Oh, Manuel. Pero que é máis ou menos. Manuel, as pistas donas eu non as exiges ti. Cuidado, Manuel, que está rabiosa. Dalle unha pistiña, que ten outra oportunidade. Manuel, anda. Peño, tamén cando vayas ao Barco de Valdeorras, ao mellor dache unha pizarra. Unha pizarra non, pero un pouco de viño non me viña mal. A ver, deu que outro número. A ver, veña, Manuel. Que che vou dicir se hai máis ou menos, Ai, hombre. Espera, a ver. Veña, hai. 62.505. Manuel! Espera, Manuel, que che vai dar unha pista. Manuel. Espera. A ver. Hai uns pouquiños menos. Uns poucos menos dos que dixeches. Na primeira... A ver. A ver, dalle. 62.510. 62.510, non é mal número, Ese gusta, Chipili. Ai, a mí sí. Veña, abre a urna. Ai, estás de broma. Bueno, a mellor fai Non lle chejas, claro. Sí que lle chego, Espera, que che trae un sitio para subirte. 62.510. No, Pili! No, que? Non é correcto o número. Esta muller, se che dixo. Ai, mañán que largo se che vai facer o Pero día, estamos Pilar. preto polo menos, Moi preto Garabatiña. Que estamos mañán do non sei número. se podo vir. Bueno, Xa yo espero que dijo, sí. si 62.510 acaba de dicir este amigo do Barco de Valdeorras e Garamanciña di que o poste. Así que, por favor, na casa moi atentos que temos que dar este bote, Pili. Manuel, un bico antes de nada para ti, meu amor. Ai, grazas por chamar. Gracias. Pero Bueno, vamos a ver, hai máis ou menos. ahora xa Hai dixeche as menos, dúas. hai menos. Hai menos, Manuel. Pero temos moi o número xa moi acotado, Xa tuveches as dúas oportunidades, Manuel. Claro. A ver se me toca mañá. Pois volve a chamar mañán. Claro que sí. Venga. Un bico, Manuel. Ai, Chao, bico amor. grande. Chao. 62.510 é moi preto do número. Todos na casa notando. Mañán xa vos vou dicindo que igual non estou para repartir cartos. Eu voulle pedir un favor, que me tolea a min, vale, pero non tolea a xente que nos está chamando. Toleo, que por encima que lle dou pistas. Sí, home, Podía sí. dicir que non é un número e xa está. Sí, pero o señor non ve, xa quería outra vez xogar con Bueno, Bueno, porque queira mañá 3 veces. ou nun Rocío, ratiño, se quere... Que? Un segundiño, home, que estamos falando Pili e eu. Bueno, non sei, eu quería seguir co concurso, pero vos seguide falando. ¿Cómo sí, concurso? mañá. No. Mañán, que día nos espera, nena? Uf, madre mía. A ver se durmo ben esta noite, porque se non... Pois eso espero, Pior vos filla. pillo confesadas. Pois poña unha bolsa de agua quente que fai moito frío. Nos pés. Xa te dixo eu. Poña. Bueno, Chao. importante, Teño moitas cousas 6:10. que ir facer.
Adiós, Gravanciña, bonita. ata mañá. Chao, cariño. Guai, grande Gravanciña. Ven pola sombra. 610-772255, Pili, imos a seguir, Vamos non? Miki, este é o concurso que temos todos os fines de semana, que Miki ten que estar alucinando, claro. Alucinando. Estaba a dicir, pero alguna vez acertaron. Sí, claro. Acertaron, Miki. Acertaron. Acertaron. Claro, a xente está pendente das pistas. De feito, estou con este número da cabeza, 62.510, moi pretiño, a ver se alguén adiviña eleva os cartos. O sea, que ven mañana, podía repartir mañana os cartos. Ai, sería guai, imagínate. Córtate, Garranciña. Sí, claro. Garranciña dando en directo bote. Bueno, non sei se estou preparada para ese momento. Bueno, Nico, benvido outra vez. Gracias. Nico, que nos anunciaban desde a publicidade, Nico de Uruguai, traía unha lambada, non? Decías? Unha cumbia. Nada, pues estamos desesando escoitarte. Un aplauso para Nico. Dime cómo hago para tomar tus besos. Dime cómo hago proceso. Hoy más que nunca está perfecto para dormir abrazado. Cuánto quisiera despertar ahí a tu lado. Tal vez mañana despertemos muy cansados después de tan... Volva outra vez a empezar, vale? Veña, Vamos, veña, va, sí, No te veña. preocupes, tranquilo. ¡Ay! Que estaba ahí nervioso. Tranquilo, Y Nico, tranquilo. que Mira, nos pa pasó a empezar, todos, ¿eh? Centro do plató, aí ti, Sí, faite sí, sí, dono, sí. aquí do plató, relaxado, veña, Y dicirle relaja, algo aí imagínate que estás reconstituyente. na casa, meu rei, imagínate. Que estás cantando ao espello, na túa casa tranquilamente, imagínate, cerra os ollos si queres, non mires pa ninguén, interpreta ti, que seguro que o vas facer genial. Veña, va. Un Veña, aplauso va, para Nico, veña, va. dale aí. Dime cómo hago para ganar tus besos. Dime cómo hago con ese proceso. Se me hace muy difícil porque estamos lejos. Sé que no estamos para vernos. Hoy más que nunca está perfecto para dormir abrazado. Cuánto quisiera despertar ahí a tu lado. Quizá mañana despertemos muy cansados después de tanto que la noche ha llegado. Te cuento que daría lo que fuera por tus besos, porque seas parte de mi vida. Y si tal vez me cuentas todo lo que a ti te gusta, quiero que seas parte de mi vida. Te cuento que daría lo que fuera por tus besos, porque seas parte de mi vida. Y si tal vez me cuentas todo lo que a ti te gusta, quiero que seas parte de mi vida. Muy bien. Muy bien. Ya está. Ya está, ya pasó. Oye, Nico, La que... verdad que no canto ni delante de mi madre. En serio? Pois anda que non hai que ter valor para non cantar na casa e vir a un De plato verdad. de televisión. Sempre hai que dicir a quen me critique que se poña os meus zapatos, pois a quen non lle guste que se poña aquí no plató a ver se o fai mellor. A ver se o fai mellor. Nico, que fora nervios, de verdade, porque si non fosen polos nervios que os temos todos e algunha vez nos pasou, vamos, eu quedeime en blanco nun concurso, o sea, blanco e en botella, nunca mellor dito. Tes unha voz super bonita, solamente te tes que soltar e disfrutar da canción, pero a voz tela, a base que é o máis importante, porque fixetes unhas notas agudas afinadas, o sea, non tes problema ningún. Así que moito ánimo, e isto solamente é un escalonciño para as demais actuacións.
Muchas gracias. Miki, ¿tú estás de acuerdo? Muy bien, abundo en lo de las notas agudas muy decentemente afinadas, ¿me entiendes? Y lo más divertido y para mí novedoso es descubrir la cumbia, ¿me entiendes? Porque tiene un ritmito vacilón ahí, que lo haces. Eres uruguayo de nacimiento, muchacho. Muy bien. Rubén. Totalmente de acordo con Tania e con Miki. Ademais, solo te pediría unha cousa, que estou seguro que te vai a funcionar. Tens que confiar en ti. Creo que moito do que facemos no escenario ten que ver coa confianza que temos en nós, vale? A segunda vez moitísimo mellor que a primeira, porque tiñas medo, pero a segunda xa notouse que ibas máis seguro. Ti antes de sair, tens que salir con moitísima confianza, vale? Entonces eu creo que se aplicas e ti a ti mismo te dis, eu podo, creo que o vas a facer moitísimo mellor. Cantas moi ben, estaba dicindo Miki todo o tempo. Que ben afina, está afinado totalmente, non tes problemas de afinación ni nada. Voz pa fora e enerxía pa fora, vale? Venga. Pois esa é a mensaxe. Que sí. Corra aí o backstage, xa pasou. Que xa están aquí, Tropicalia, un aplauso, benvidos. E bueno, que ides a facer? Pues nada, hemos lanzado a bailar un pouco unha bachata. Unha bachata? Bueno, que vos parece, xurado? Levades moito tempo xuntos? A ver, levamos casi un ano. Eu sou o que menos tempo leva, pero eles levan un pouco máis que a mí. Que sodes unha agrupación que sempre bailades en conxunto ou sodes dous parellas que... No, unha agrupación mellor. Unha agrupación. Moi ben. Bueno, que tal, vades aí de feeling, vos compenetrades, Sí. ben? Moi ben. Ai, que ben, pois nada, moitas ganas de velo xa, non? Sí, oindo bachata, verdad? O vestuario xa me encanta. Deslumbrantes están, A verdade que sí. Pois nada, rapaces, preparadevos aquí no plató para facernos esta bachata 7:20 da tarde. Xuntos, quero ser artista, música, un aplauso. Sentimiento. Yo te entiendo si no quieres escuchar, no merezco este frío. De tus manos, de tus labios, de tu cuerpo, pero nunca tu olvido. Maldita sea la hora, no pensé, te fallé y me arrepiento. Y es por eso que te pido tu perdón con el corazón abierto. No soy un hombre malo al que me equivoque, te juro que te amo, lo sabes muy bien. Acabas con mi vida si te vas un día por mi estupidez. No soy un hombre malo, cometí un error, castígame si quieres, pero por favor, ni por un instante pienses en negarme. Júrame que no. Como noche, no soy un hombre malo aunque me equivoque. Te juro que te amo, lo sabes muy bien. Acabas con mi vida si te vas un día por mi estupidez. No soy un hombre malo, cometí un error. Castígame si quieres, pero por favor, ni por un instante pienses en negarme. Júrame que no. Tropicalia, que ritmazo. Que ben. Viésemos xenal. Fos a competición xa? No, competiciones no. Competición non son. Vamos a algún congreso, pero todo competiciones se no. andará. Parecería que sí, do ben que Pouco a facedes, pouco. Non de momento, che faltou decir, non de momento. Pouco a pouco. No, moi ben, A mí chicos. gustoume moito, de verdad. Sí. Miki, Tú bonito. A mí me parece fantástico. Muy bien, porque veía al que menos lleva tiempo aquí, este señor que iba cantando también, ¿eh? Sí. Sí, que gústame no solo estar serio, a mí gústame disfrutar, metiendo, sonreír, vamos, y animar todo, sobre todo os compañeros, para que non sea
para que non se vea moi aburrido. No, moi No, bien, moi ben. Eu todo que sea baile, a min é que me encanta ver as É que estábamos las dúas comentando que nos dera bailar así tamén, pero bueno, Dios non nos levou por ese camiño. A verdade é que non. Levamos por outro. Mira, Claro, ahora Non temos podemos facelo todo tan envexa. Agora temos envexa a ver como bailades vos. A mí gustaronme varias cousas. Eles dous gustoume moito que ao principio, non sei canto decides que levades un ano bailando. A túa mirada a que tiveches con el justo a empezar como vamos a empezar. Gústame moito esa complicidade e esa unión porque dá moitísima confianza a facer algo en pareja. Logo a sincronización non solamente dos pasos. Chamoume moitísima atención a veces un efecto que parecía que estaba vendo un espello. Non solamente dos pasos, sino que estabais totalmente alineados sempre. Se había un desplazamiento, sempre estabais mantenendo as líneas e pareceme algo moi complexo. Entonces, felicidades tamén por manter esas figuras, moi ben. Gracias. Miki, no sé qué quieres añadir algo. Está muy bien, lo voy a fichar yo para el próximo. Tengo una canción muy caliente y me vienen estos y arrasan. Vamos. Pues sí. Seguro, no me cabe duda. Pues nada, enhorabuena, rapaces, por este numerazo. Corred aí detrás do escenario. Que María, qué alegría de vivir, que esta muller é así, de pura enerxía, é así. María, vente para acá. Que tal? Como foi hoxe? Moi ben. Hoxe foi tan fácil porque, claro, é que é unha rapaza nova, tan bonita, e detrás desas gafiñas e dese coleta había un bellezón de muller. O sea que, por favor, as rapazas que se maquillen, bueno, xa se maquillan en general, pero canto fai o maquillaje, o pelo, a roupa... É unha muñeca, xa veredes. Claro, es que a rapaza dicía, estaba coa posición... Está estudiando. Chapona, que non ten tempo a arreglar. Claro. Pero despois vai ter un super traballo e a guapura xa lle damos nós. O sea que mira, é lista. Bueno, pois desexando saber o teu cambio. Sí. Que fixeron as túas mans máxicas, así que... Está guapísima. Imos como a sempre... baixar luces aquí no plato, apagar monitores para recibir a nosa concursante. Lembramos o seu nome? Ainhoa. Ai, que nervios. Ai, xa está aquí, por Dios. As luces apagadas. Pero que non a coñecía. No. Que barbaridade, non. Buenísima, Estamos aquí todos flipando. Ainhoa, ven aquí conmigo. Achégate aquí o monitor, que vai ser o teu espello. Tes ganas de verte? Sí, a ver que fixeron. A ver que fixo María. Pois nada, veña. 7:28, subimos luces, porque imos entre todos a ver a nova Ainhoa. Menudo cambio. ¡Ay, Ainhoa! ¡Qué guapa! Mira que te tienes en una mesa. Estás preciosa. ¿A que sí? Que es muy bonita. Guapísima. Es muy bonita. Estás guapísima. Qué pasada. No, foi un cambio bo, Una pasada, guapísima. Cambiada, que é do que se trata, pero moi guapa, verdad? Sí. Pois, encántame o do pelo, que é unha mestura así de liso, rizo, Sí, é así curioso. como unha onda, é un falso bob. Sí. E co reflejiño. A ver, tampouco ia facer un pelo corto porque as rapazas que queren un pouco de pelo, porque se ven mellor. Aparte ten un pelo precioso, bo, gordo. De verdad que para secar o pelo levou máis media hora botando fume. Sí, ten pelo, Ten pelo. E bueno, isto dalle así ese xogo que ese bob que se leva tanto este ano e ao mesmo tempo, pois, sacas esa melena tan larga. De feito, María, eu creo que podemos ver, ti lembras como chegache o programa fai un ratiño? Porque, bueno, mira, nada temos que ver. foto. Temos foto, así que imos ver como chegaches, mira, é que como a peli de princesa por sorpresa, Pili. Parecía unha monxiña, Antes viñas chapona, e agora de la princesa de la noche. Deixo os libros na casa e me vou por aí de Sí. parranda cos amigos. Hoxe debería de tirar o libro e a bailar. É o que vai facer, non, Ainhoa, hoxe? Hora de estar aí a estudiar. Exacto, para que hoxe xa o día perdido, non? Pois que disfrutes do cambio, que isto che dé ánimos aí para sopos, non? Que polo menos unha está estudiando, verdad, Tania? Pero se mira o espello e Eu o próximo día eche traer unha varita, María. Mágica.
chica. Sí, porque eres como a hada de Cenicienta. Eche traer unha varita. Solo fago, que bonito, solo ves? fago poder no pelo. No resto non teño ningún poder. Tamén sería... Grandes tempranos a María, moitas gracias por este cambio fantástico, que o disfrutes. Gracias, chicas. Gracias por vir ao programa e se van as dúas. Nada, o que arriba aquí é que xa está preparado o noso plantel, vaya plantelose de concursantes. En fin, pois vaya papelón ten o noso xurado por diante, 7:32 minutos da tarde. Pero eu, antes de que empecemos con este momento de tensión e nervios sempre para os nosos concursantes, quero agradecerlle de corazón ao gran Miki que hoxe estivera con nós aquí en Xuntos en Directo, de verdad. Porque é un fenómeno. Unha estrela, un profesional, un honor terte aquí esta tarde. Moitas gracias. Pásatselo ben. Que alegría, pois a primeira de moitas veces que te queremos ter aquí no nosos Xuntos en Directo. E agora sí, veña, va, empezamos as valoracións. Comeza o veredicto. Soalleira, Tania, votacións. Que decir destos rapaces que viñeron como a pincéis e fixeron unha actuación maravillosa. Que sigades así, que sigades achegándonos a nosa cultura e que sigades, pois, eso, bailando e tocando o ben que o fixeste. Deseo vos a dar un 8. Un 8. Pois o repetimos sempre que veñen estes chavales tan pequenos a facer a nosa música, o noso folclore. Moitísimas gracias. E igual que antes nomeábamos que era raro, por dicirlo de alguna maneira, ver a chavalas tocando o baixo, tamén creo que é un pouco raro a veces ver a chavales tocando a pandereta e a mí encántame. Esta tarde tedes da miña parte un... espera que non atopo a nota, Aí, un 8. Un 8, Pili. Vexos aí tan... Mira, cas mans entrelazadas unha ca outra aí desexando escoitar a puntuación. A ver que vai pasar, eu non sei que vai pasar esta tarde. Pero ben, a min gustoume, que me gustou a min. Eu creo que esta puntuación vai a ser bonita tamén. 8. Un 8. 24 puntos. Empezamos forte. Imos con Sofía. Tania. Sofía, eu xa te dixen antes cando fixeches a túa actuación que tiñas un rollazo increíble, que te auguraba un futuro prometedor na música e solamente desexarche o mellor, de verdade, porque a túa actuación foi fantástica e non só é tocar, senón é tocar pero con flow. Así que a ti non che falta flow, así que noraboa, un 8. Un 8. Sofía, eu non sei se será con Maneskin ou con calquer grupo, pero teño claro que no futuro vas a ser a baixista dun grupazo. Pois Maneskin é o grupo que lle gusta moito a ela. Hombre, pensei que estaba nombrando a alguén agora. Non sei. Esta tarde tes 8 puntos da miña parte tamén. Pili. Sofía, sígueme con esa sonrisa así de bonita, porque, bueno, se sigues tocando así o baixo, podes chegar a donde ti queiras e moitísimo máis. Eu, pola miña parte, esta tarde vou xa dar un 7. Un 7 para Sofía. 23 puntos. Buah, que apretadiña esta cousa. Imos a saber que opina o jurado de Javier. Javier, durante a túa actuación tiven todo o tempo os pelos de punta porque me transmitiches moitísimo mentras bailabas. Pareceume increíble a maneira na que te moveches polo escenario, increíble o mensaxe que queres transmitir. O que me parece increíble tamén é que a túa maneira de liberarte desa ansiedade que pois eu tamén sufro de ansiedade e sei perfectamente pois os momentos que podes pasar, que te liberes desa ansiedade bailando, eu tamén cantando, o sea que me sinto moi identificada contigo. Vou che dar un 10 esta tarde porque estiveches impecable. Un 10. Rubén. Eu de novo agradecer por traer este arte aquí e quería aproveitar para saber un pouquiño máis del. Quería saber un pouco as túas metas. Fai uns días había unha bailarina que a española que acaban de fichar para a Royal Academy de Londres e quería saber se ti aspiras así a metas altas. Mira, tes 16 anos. Quero verte aí.
quero que loites moitísimo porque creo que o vas a conseguir, vale? Teño os pelos de punta porque creo que estou a falar con arte en personificada, creo que vas a llegar moi lonxe. A miña nota é un 10. Que pasa con Jalego? Que dice? Javier, xa te podes calzar, meu neniño. É que eu estou sufrindo, frío os pés, a parte de arriba coiche frío, eu, de verdad, é que eu sou moi friolera. Non, o mensaxe que querías transmitir é maravilloso. Bailas, nós os tres quedamos ca boca aberta aquí porque foi algo espectacular. Estabas bailando como no aire. E o mensaxe que queres transmitir é tan, pero que tan bonito. Que hai tanta xente nestes momentos que padece ansiedade, que padece depresión. Eu desde aquí pido que cada día que apuren moitísimo máis esas consultas aos psicólogos, aos psiquiatras, que é o que fai falta neste país, que para ir a un psicólogo hai que esperar 6 ou 7 meses. No, pois... esa parte, si nos podemos poñer a nosa parte de que esas consultas se agilicen, para eso vai o meu 9 esta tarde tamén. Un 9, 29 puntos. Continuamos con Laura. Laura, a verdade é que me fixeches pasar un rato agradable, un rato divertido, o teu mensaxe foi claro e conciso, como che dixen antes. Sí que é certo que opino un pouco como a Rubén, que ao mellor, pois eso, se me quedou un pouco aí descolocado, porque tiñas que reducilo ao tempo que tiñas que reducilo, pero fixetesme pasar un bo rato e neso consistía, non? En que nos fixera rir, así que eu esta tarde vou dar un 7. Un 7, Rubén? O que te deu tempo a facer neste pequeniño tempo estivo fantástico. O que decía antes, vale, adaptar un poquinho as cousas. A ver se mañán, o que te dicía, podes facer algo, se pasas un poquinho así, máis rápido, máis áxil, vale, para ver como te desenvolves así, vale? Entonces, veña. Pa donde tiron? Veña, un 7. Un 7, Pili. Vou ser repetitiva. Estou moi de acordo con Rubén. Faltoume chicha, a ver o que pasa, vale? Laura, eu pola miña parte un 6 esta tarde. Un 6. O que dá un total de 20 puntos. Miki, da que te estás liberando, No, ya sé, no. Ai, é que esto votar é que é moi complicado. Imos con Nico. Tania. Nico, de verdade, o que che dixen antes, confía en ti, isto só é un pequeno paso de unha das primeiras actuacións de moitas as que vas a facer, vale? Solamente confiar en ti porque a base tela. Eu vou che dar un 6 esta tarde, pero solamente para que te animes, collas forza para despegar, vale? Noraboa. 6, Rubén. Nico, creo que traballo vocal sempre hai que facer, pero creo que o traballo que máis hai que facer é o teu interior, vale? Que collas confianza. Esta tarde tes un 6. Un 6 para Nico. Pili. Nicolás, eu quero que te veñas arriba, que penses que podes facer o que queres facer, que cantar. Hai que quitar un pouquiño eses medos que é o que che agarrotaron toda a actuación. Mermaches a actuación por eses nervos, por ese agarrotamento, porque ao final estabas cantando unha canción que tiña swing, que tiña... e quedaches estático. Os nervos xogaronche unha mala pasada, pero... sigue ensayando hacia ese espello que vai che dar moitísima seguridade de cantar ao espello. Cántalle a túa nai, si fai falta, cántalle a túa nai, que é moi importante. Además, ela vai a ser a túa maior crítica. Sigue cantando. Eu esta tarde vou che dar un 6, sentindo moito, Nicolás. Un 6, 18 puntos para Nico. Buah. Ai, imos a ver a valoración de Tropicalia, Tania. Que estaba me facendo aquí un lío co cartel este. Chicos, de verdade, maravilloso. A min a bachata encántame, pero é que eu babeo cando miro para vos bailar, de verdade, estivestedes magníficos. Eu vou vos a dar esta tarde un 7. Un 7, Rubén. Tropicalia, sí, perfectos, fantásticos bailando e tal, pero creo que o máis importante é que Miki saiu aquí de broma o de víñame ben para a canción esta que teño nova. Creo que tedes que falar con Miki logo. 8 puntos, vale? 8 puntazos para Tropicalia. Tendes outro traxe deses distintos para mañán, si vindes. Pois ese que un 8. Vamos. Un 8. O que fai un total de 23 puntos. Despedimos a Nico, Javier Gañadorose, Miki, que o tivemos esta tarde neste plató.
vida é moito mellor xuntos. Muai, ata mañá. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra mis espaldas, a mí me importa un bledo. ¿Quién más me da si soy distinta a ellos? Soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian, susurra mis espaldas y hay